Moitas grazas. Continuamos cunha das cantigas de Alfonso X o Sabio. Esta foi unha cantiga composta no século XIII, na corte do famoso rei Sabio. Aproveito para dicirvos que non sei se vos destes conta do elegantes que imos. Eu só me queixo de que a min, por culpa da trapalla desto do acordeón, non se me ve como me queda a garabata. E ademais ora poño un armatrós deste. Ainda así, estou guapo que te cagas. Que todavía estou solteiro. Thank you.
imos recibir aplausos automates. De momento imos ben. Continuamos con tema tradicional irlandés. A verdade é que non temos ni idea de como se chama a canción, porque está en inglés, e nos galego e pouco máis. Thank you.
cando existían posibilidades dunha terceira guerra mundial. Xa pasaron moitos anos, e desgraciadamente, moitas das estrofas desta canción se poderían aplicar na actualidade. Polo que se ve, non aprendemos moito. As novas xeracións debemos de loitar por acabar con todo isto para poder vivir nun mundo no que se exista a paz, a xustiza e a solidaridade. Para todos, novas invencións! Ninguna ninguna
súa familia. Agardamos que a cadeira de coche que se lle vai comprar con diñeiro recaudado permita que faga as súas viaxes moito máis cómodo e mellor protexido. Un aplauso moi forte para Edgar.
José Ramón Calvo. También en flautas y gaitas, Verónica Álvarez. La guitarra eléctrica, Mario Quiroga. Guitarra acústica y buzuki, Raúl González. No baixo, Brais Fernández. Nos teclados en mandolina, Nerea Peralbo. También los teclados a Benjamín del grupo, Elena Álvarez. Y un servidor, aquí metedes para lo que vos haga falta, te recuerdo que estamos en Moza.
Puxe falo é unha presentación do noso fotoclub. Mientras a miña compañera vai dar un detalle aos membros da, da banda de música, agradecerlle tamén eles por haber feito isto, os concellos de Quiroga e San Clodio, e sobre todo a vos, que sin vos isto non se podía haber feito. Gracias a todos. Solo de mi voz.
Xa o tiña pensado, son moi nervios. Agora xa chegamos ao final do noso concerto. Agora
Thank you.